Noia Histórica organiza unha nova edición do Sábado Negro. Será mañá sábado e a ela sumaránse máis de 40 tendas dos máis variados sectores, con descontos de ata un 20% en todos os artigos de tempada. Todos os comercios abrirán hasta as 10 da noite, participan máis de 40 comercios de todos os sectores, todos os sectores de comercio, moda, calzado, complemento, deporte, moda infantil, decoración, xollería, de todo tipo. Esta é a novena edición do Sábado Negro. Casi se pode dicir que somos os precursores deste evento nas asociacións da zona. Ademais dos descontos, os comercios participantes organizarán actividades complementarias, como unha chocolatada a partir das 6 da tarde na Praza do Curro, hinchables para nenos na Praza do Cantón e a degustación de gominolas en todos os comercios participantes na iniciativa. Vai haber unha serie de actividades nas rúas, como un hinchable para que os nenos poidan quedar mentras os pais fan as súas compras e demais, que estará de 5 a 9. Tamén se vai a facer unha chocolatada na Rúa do Curro, na que podrán recoller chocolate e churros calquer persoa que fora a facer algunha compra a algún comercio que participa no Sábado Negro. Convidar a todo o mundo a que se acheguen ata Noia, que temos un comercio de calidade, uns establecementos de cercanía, produtos de calidade insuperable, e o que nos queda dende aquí, dende o Concello, é agradecer a Noia Histórica todo este tipo de actividades que veñen desenrolando dende fai tempo, como ben dixo Yanira, pioneiros en este tipo de iniciativas que buscan unha dinamización, un desenvolvemento do noso mercado, do noso comercio.